A banda, pois mira, surgiu da sencilla razón duns emigrantes. Entonces, un fin de ano, eles deulle por comprar unha. Viñeron, porque nos dixo: "Coño, temos que ir ao monte un día unidos". Entonces compráronlle a gaita ao tío Lancha. Comprámoslle ao tío Lancha a gaita e o bombo e foise multiplicando, naquela serían os 18 ou 19. De aí surgiu da banda, e máis o bombo e a caixa. E aí surgiu, pero do cual aquel ano salimos o día de Ano Novo, por aí que era o que se levaba a faer as farrapadas, era o que había, non había discotecas, non había nada. Entonces ese ano xa o que máis o que menos xa empezou a un instrumento, outro iba por un lado, compraba un, pero con moi poucos. Porque nosa primeiro ano foi cun bombo de... O do tío Lancha, un bombo que era de Pedornes, dun que truxera o Turo Mirigildo. E fomos así no primeiro ano, primeiro ou segundo. Logo xa compramos todos os da banda negra e un bombo redondo e xa fomos todos cun bombos. Donde hoxe está o xantar era donde íbamos a armar as pieles dos bombos, porque todo compramos de feito, logo compramos, íbamos por Tebre, por aí e compramos pieles. E entonces foi cando salimos uniformados ese ano. O primeiro ano unha rueda aquí, un elástico blanco cunha rueda. E salimos do estadio, do cual eu mal recordo, creo que foi o ano 68. No 67 principiaría a banda negra. Salimos do estadio do Tecla, uns cun pandeiros, outros cun tantáns tipo os suramericanos, e de eso surgiu. E logo fomos así, e foi crecendo, crecendo, hasta que en actualidade o que estamos. Bueno, según o que eu recordo, alá pa os últimos anos da década dos 60 estábamos uns grupos de chavales, todos traballadores do mar. Entonces normalmente cuando había mal tempo reuníamos nun sitio que era unha taberna. Esa taberna chamábase Mau Mau. E alí na planta baixa mismo había un escudo que significaba dous gatos cunha taza de viño. Ese foi o emblema que nós collemos pa dicir vamos a faer unha banda igual que o ano anterior habían feito a banda negra. O nombre da banda negra surgiu, compramos un día unhas viseras negras. Logo, pois anduvemos o mar e ao ir do mar pa terra, fomos pa Tapias de Casariego, en Asturias. Claro, e nós chegamos alí á terra e puxémonos uns con outros. Bueno, vamos buscar o pan, outros vamos buscar o viño. E ven a Guardia Civil. Alto! Ah, onde van ustedes? Vamos buscar pan e viño, e cousas pa que falla falta e tal. E de onde sois? Somos da Guardia. Tal, e me dice a Guardia Civil, dice, me parecían ustedes los de la banda negra, que veníais e tal. Aquela era unha famosa banda que estaba, non sei se se creu, mal me equivoco, creo que saliu do río Orinoco para esas, ou Mazatlán, alá contra, por unha banda do Brasil. Sí, eu oía falar deso. E logo naquilo, pois viñemos pa cá e foron as festas do monte, e banda negra pa cá, banda negra pa lá. Logo había unha que andamos con tamén chamábanlle a banda negra, que tamén puxéranlle o mote nun pueblo de Galicia, e nos banda negra, nos banda roja. E así foi como empezou a banda roja. Era iso, un grupo de amigos que cantábamos e bailábamos, gustábamos nada diso tamén, de cantar e bailar. E aquí na Alameda, Miguel Torrón, que era un gran organizador da festa do desfile do monte, era o que nos dirigía e mandábanos as salidas, empezando por a banda negra, e logo nós, e logo os outros que viñan xa por detrás. Todo. Naquela éramos tres bandas no medio de moitas gaiteiras, de moitos gaiteiros, de moitos que viñan desde bombeiros de Portugal, de maiorés, un auténtico desfile folclórico que por certo le faía moi ben un tal Torrón, que era aquel home tamén que non era este follón, non? Había tres bandas, eran nos a banda negra, o Mau Mau e a banda roja. Eran as tres pioneras, o sea, a pionera foi a banda negra, pero as outras son a seguir, Mau Mau e banda roja. Fomos tres bandas ao desfile e a primeira vez que foron que oficialmente hubo bandas, que foi a banda negra, a banda roja e a banda Mau Mau. E fomos con bombos, fomos como era a Portugal, pequeniños, a banda negra levaba un que era dos bambinos así largo, estreito, bueno. Ese foi o primeiro ano que fomos a un desfile do monte as tres bandas. O desfile como desfile. E o día do monte, libertad pa que cada un fixera o que lle dera gana. O sábado comportaivos. Logo domingo, como se queréis vir a rolos, pa baixo, que eu vouvos a estar agradecer igual, pero o sábado comportarvos, que a banda negra nunca deu que falar. Os meus sobriños todos foron pa bandas, o vexo moi lógico. Nós, mira, o meu sobriño, meu tío, quérome mal, porque vai meu amigo, vai... Non hai problema ningún. E eu sempre lle dei facilidades, que non iba a adiantar nada, pero é verdad. Eu, bueno, empecé con 14 anos na banda negra no 71. E como nos despistados, tiña compañeiros e amigos, e iso antes da festa, bo, ven con nós, isto, aquilo, outro. Pois foi así. Pero logo xa me quedei cos compañeiros. Nos perdidos hai, non quero exagerar, pero hai moitos da banda negra, hoxe da banda roja, do Mau Mau tamén algúns, poucos, porque a banda do Mau Mau era moi pequena. Pero aínda hubo algúns que de chavaliños tocaron na banda negra. Sí, se foi formando. A banda negra, sempre o dixen, isto é como a Escuela Naval de Marín. Salen os cadetes pas outras. E nós orgullosos. Entrenar, entrenábamos toda a semana, porque o ritmo saliu dese, da treboada, disfrazado como se fora treboada. Nós lle chamábamos en términos así que eu non entendo de música, fuxitú, a peza que botamos, ou sea, o noso que temos da banda negra, o sea, o fuxitú. Íbamos, recordo que íbamos entrenar os días antes pa poder faelo un pouco mellor. Íbamos pas mesas donde hoxe está instalada a depuradora. O toque que tiñamos levaba tres toques, logo outros tres e logo seis. Entonces, o dar os tres toques, a maza cambiábamola de man por encima. Dábamos outros tres, volvíamos a cambiar e tocábamos os seis. Un compañeiro noso, sí, que chamábanlle Alfredo, de mote a abuela era Naranja, Alfredo da Naranja, que ocurriuse, había unha canción popular gallega que era o ladrón, ladrón, e ele ocurriuse que ese ritmo pois que era o va a tocar, ladrón, ladrón, ladrón. E non sabíamos tocar nada, por nada de nada. Entón a él, pois tiña un pouco máis sentido que nós do ritmo, e dixo, vamos a tocar así, esa canción de toda a vida. E acordo que éramos uns 15 ou 20 amigos, e non sabíamos nin o que facíamos. E dixo, para, para. Entón el puxo orden, dixo, vamos a tocar o ladrón, ladrón. E el tiña algo de ritmo, no? máis que nós. Ladrón, ladrón, ladrón. E foinos enseñando a tocar, e sí. E de aí saliu, pois foi unha idea del. Collemos unhas camisetas blancas, recordo, e pintamos entre nós, cada un pintamos un gato solo, era un gato negro que levaban no peito. E fomos a Portugal e compramos cada un un tambor. Pintábamos as camisetas, que naquela non era esto de que tas levaban e metían yo que sei. Naquela, tú sabes o traballo que nos daba a pintar a bandeira e a pintar as camisetas. Destiñíanse aquelo, quedábatas a pintura no peito, aquelo era co sudor, sí, era unha cousa digna de ver. Fáiamolle cada ano un dibujo que por certo que os facía eu. Estaba eu no Cabo Ferreira facendo a marina, era un hobby, pois iba facendo, fixen uns 20 dibujos, deinllos pa asamblea da banda, e cada ano escollía un dibujo dos que eu fixen. Levábamos yo a Berride o dibujo, e emplazábamos aquí, acordo que un era un home vendo cunha bota, outro era unha rueda, outro era, non sei, dibujos. Pero sempre non as facía Berride. Branca luz como de irmán, berro fondo de raíz. Coido amigo que petei, tal sentín cal é meu chan. Uva e terra a redobrar, tinto sangue o noso ser. Incluso fun ao desfile sin bombo, porque co bombo xa non podía eu. Eu nada máis que fun con aquela ilusión. E unha satisfacción <clears throat> levei tan grande que me emocionou tanto a mirar a xente que me quixo, que me quería tanto, que me emocionou dunha forma que eu non, había momentos que non podía, me caían, me cortaba, me caían as lágrimas porque me emocionaba. Nunca eu crin que me quixeran tanto na banda. Sí, a mí paréceme unha cousa bonita que despois de faerse un desfile que entre todos se busque unha coreografía de estar todos xuntos e poder dicir ista é a festa do monte e somos xuntos, somos todos un, que non haya distincións entre uns e outros, nin que un foi mellor, nin que o outro foi peor, nin que é máis vello, nin que é máis novo. É a festa do monte, é para todos igual. Está ben, porque todo o que sea son recuerdos e a vida dun, entende? E todo xuntos aí, bueno, é unha cousa bonita, mal non está. Todo o que sea festa, todo está ben. Claro, xa me gustaría ter 18 anos, estaría aí no medio, es que non estaría. Entón chegou ao muelle e eu in ver, nunca creí que fora aquelo, porque dixe, vai a ser outra desorganización, cual. E viña un, quita unha foto comigo, outro tal. Eu empezaron a caer as lágrimas que hubo un momento, mirar o helicóptero, mirar unha cousa, Bueno, eso vives unha vez na vida, eu creo que non o volverei a vivir. Unha cousa como emocionoume tanto que, Dios mío, pedinlle a Dios que volvera outra vez a faer o que fixeron no muelle, porque foi unha cousa digna de ver. Son carne de buxa con poñer metáforas, laberinto amorfo inscrito na pedra, petroglifo amante que arde na memoria, descubrindo rostro de muller anterga. Eu que son punteiro de gaita leda, descubro en ti a roita do sol, a que sempre volve, a que aniña e medra, a que arrola a terra no meu ventre ou fol. Alalá da luz con sabor a cumio, a vivir castrexo perto do ceo, a escoitar do mar o rouco marmurio, a vento que asubía e riza na pel. Eu que son punteiro de gaita leda, descubro en ti a roita do sol, a que sempre volve, a que aniña e medra, a que arrola a terra no meu ventre ou fol. Afírmome tola, derrétome no púlpito, vístome de lume, navego no solpor. Déitome no Atlántico, vólvome crepúsculo, namoro en cada lúa, bebo o seu fulgor. Mais morro coas mareas nas augas do Miño, e o trega ergueito no amor e testemuña. As ribeiras loiras na area danse bicos, levando cara á ínsua os ecos da mornura.